Boa tarde, noite a todos e a todas. En primeiro lugar, saudar os veciños e veciñas que nos ven polas redes sociais. Hoxe non temos público presente a esta hora, de momento, saudar os compañeiros e compañeiras de corporación e imos dar comezo ao último pleno ordinario deste ano, do 2024, que xa está a piques de finalizar e que conta con 4 puntos na parte resolutiva. O primeiro deles, non traemos actas a esta sesión plenaria porque a última foi extensísima e o período vacacional da secretaria habilitada pois non lle debeu de dar para traela. Repito, foron de moitas horas e entendo que non lle dera tempo. Pasamos directamente ao punto 1, que é o expediente 2547/2024, actuacións urbanísticas, aprobación do proxecto básico e de execución de obras de recuperación dos espazos públicos e creación de sendas peonís na rúa Rosalía de Castro. Se me permite unha previa. Sí. Concelleiro do Grupo Mixto que quere unha previa. Sí, vamos a ver. Lamentablemente, a lacra do machismo acaba de acabar coa vida de outra muller. Eu pediría a toda a corporación que guardáramos un minuto de silencio porque creo que é necesario, non? Pois eu creo que é unha decisión acertada e máis hoxe estamos de parabéns, viñámolo falando no seno do goberno, a noticia da francesa que por fin non pon a culpa do lado dos agresores. E agora eu descoñecía esta noticia, non sei cando se produciu, Salustiano? Onte, pois eu non a coñecía. O certo é que hoxe non leín a prensa e se vos parece entón guardamos ese minuto de silencio. Cronometrámolo. Aquí está. Damos por finalizado este minuto de silencio. Estaba vendo precisamente a hora esa nova, non sabía que se trataba de unha muller galega e falábamos antes desta condena, non? A condena Dominique Pelicot, condenada a 20 anos por sedación química e violación masiva a Gisela, a súa muller. Máis de 400 anos de prisión para os 51 agresores de Mazán, 41 ingresan inmediatamente en prisión preventiva, 3 beneficianse das ordes de prisión preventiva diferidas e 6 saen a liberdade. Unha lacra que non cesa, pero por fin a xustiza está facendo precisamente eso, xustiza, e sinalando os culpables. Agora sí, se vos parece, damos por comezado a sesión plenaria na parte resolutiva e falaba de comezar polo expediente 2547/2024, actuacións urbanísticas, aprobación do proxecto básico e de execución de obras de recuperación do espacio público e creación de sendas peonís na rúa Rosalía de Castro. Vai defender este punto o concelleiro de Mobilidade, Marcos Troncoso. Ben, boas tardes a todos os membros da Corporación Municipal e aqueles veciños e veciñas que nos escoitan e nos ven a través da canle de YouTube. Ben, pois neste punto imos a proceder á aprobación do proxecto o que ven sendo a humanización da rúa Rosalía de Castro. Seguimos apostando pola transformación de Salceda, traendo proxectos encamiñados a gañar espazo público para as persoas, tamén proxectos que regulen o tráfico, a mellora da seguridade e da viabilidade, da accesibilidade.
e incorporar espazos verdes, non? Sempre seguindo os criterios do Plan Ágora, que son tamén os que nos permiten pois, acceder a este tipo de proxectos, a financiación deste tipo de proxectos, non 90-10, é dicir que estes proxectos se financian a través do Plan Ágora nun 90% pola Deputación e un 10% con fondos propios do Concello, co cal está ben aproveitalos e valerse deste tipo de financiamentos. Non? O ámbito de actuación, como falamos, é a rúa de Rosalía de Castro, dende a rotonda do cruce con Rúa Coruña ata o entronque coa rúa Rafael Tilbe, nunha longitude de 246 metros, é un área en torno aos 3.000 metros cuadrados. Esta é unha rúa que actualmente presenta algunhas deficiencias, como é a carencia de iluminación axeitada, non? Hai pouco mobiliario urbano, unha clara preponderancia do tráfico rodado sobre o espazo peonil. As beirarrúas son estreitas e en ocasións ao largo da beirarrúa hai incluso obstáculos arquitectónicos que dificultan a accesibilidade e, sobre todo, porque é un espazo tamén onde se encontran infraestructuras e edificios como o colexio, o pabillón, un comedor escolar e un parque, non? É unha zona que, se ten que, de alguma maneira, axeitar as condicións de seguridade e regular o tráfico. A proposta de mellora conleva a ampliación do espazo peonil, como falamos dentro do Plan Ágora, se aconsella unha anchura mínima de 2,5 metros das beirarrúas. Na primeira parte no primeiro tramo, digamos, desta rúa, se propón unha plataforma única de formigón, onde se eliminan as prazas de aparcamento, precisamente unha zona na que sempre hai moitísima afluencia de xente, non só polas mañáns cos cativos que van ao colexio, sino tamén pola tarde cos clubes deportivos e coa xente que fai uso das instalacións deportivas. E si creemos que é importante dotar a zona de maior seguridade e regulación. Queremos tamén reducir o tráfico e a velocidade, eliminar o aparcamento do primeiro tramo, como falamos, pero mantendo esas dúas prazas que hai para persoas de mobilidade reducida, reubicando a posición, a ubicación, e hai mellora de accesibilidades, como falamos, ver rúas máis anchas e se eliminan esas barreiras arquitectónicas. E no último tramo introducimos árbores, introducción desa parte vegetal para facer un espazo máis amable en esas políticas de loita contra o cambio climático. Ben, os materiais que se utilizan son materiais da zona, materiais locais. Para as beirarrúas son lousas de granito, igual que para os vados, adoquíns de granito. O carril de tráfico rodado será de 2 capas de MVC, o que van sendo o asfalto, e formigón para a zona de plataforma única e zona de aparcamento. As especies vegetais elixidas son as especies caducifolias, un pouco por romper esa homoxeneidade, non? Son especies que no verán teñen folla, nos axudan a regular a temperatura das rúas, e no inverno, coa caída da folla, nos axudan a que penetre máis luz e tamén romper con esa, como decía, esa homoxeneidade e crear un pouco de visibilidade nas rúas. E as infraestructuras urbanas, importante tamén a renovación das redes de saneamento, abastecemento e alumeado, incorporación dunha rede separativa de pluviais, mantense a rede de electricidade e gas e sotérrase a rede de telefonía. Ao final, o resultado deste proxecto ven sendo ampliamos a área de tránsito peonil, pasamos do 27% ao 60%, un incremento considerable. A área de tráfico rodado redúcese dun 52% a un 28%, a área de aparcamento redúcese dun 20% a un 7% e as zonas verdes do 0% ao 3%. Con estas medidas cumplimos os criterios do principio dos criterios do Plan Ágora e un pouquiño seguindo na línea na que se leva actuado nos últimos anos de transformación do noso casco urbán e apostando pola mobilidade sostible,
polo espazo público e accesibilidade. O orzamento base de licitación ascende a 676.753 euros. Bueno, é unha cantidade alta, non vamos a negar. Neste momento pois temos outras prioridades, como pode ser o saneamento, pero é certo que non debemos perder esta ocasión de ter a posibilidade de acollernos a estas axudas do Plan Ágora e, ojalá dende a Deputación se sigan apostando por este tipo de proxectos e salga algunha liña na que se poida executar este tipo de obras. Palabras, Partido Popular. Boa noite a todos os membros desta corporación, os veciños que nos estean vendo en directo ou os que o fagan cando consideren. Como temos falado en diferentes plenos, cando se traen proxectos destas casuísticas, vemos que en ocasións este grupo mayoritario da corporación apoiou co seu voto afirmativo, en outras ocasións abstívose e en outras votou en contra por non compartir nin o 50% dos proxectos que se traían a este debate, a este pleno municipal, non? O certo é verdade que no día de hoxe vamos a debatir dous novos proxectos onde o goberno local recupera os mesmos que había no mandato anterior que non chegaron a vir a pleno e non sei se os grupos que lle deron a alcaldía a señora Castiñeira tuveron a sorte de que o goberno minoritario de momento Saceda lle preguntou algo ao respecto, se tuveron ocasión de ter algunha reunión con eles ou se polo menos lle deron a oportunidade de dar algunha opinión para este novos dous proxectos de reurbanización, humanizacións destas rúas que hoxe estamos a debatir. O certo é verdade que a este grupo non sei se fixo partícipe da idea de humanización e de reurbanización, de como executalo, cales son as prioridades, que materiales vamos a usar, que mobiliario, que deseños, que usos, quenes para e en que momento os diferentes colectivos ou veciños o van a usar, e, por lo tanto, hai que ter en conta esas necesidades presentes a curto e longo prazo, que concepto hai das mesmas, das necesidades, como digo, e incluso as necesidades que pode ter o propio Concello a hora de poder utilizar esas rúas unha vez rematada esas obras, no caso de que se consigan os fondos para tal efecto, pois, como digo, que usos vai poder facer ou pode facer o Concello tendo en conta de como van a quedar esas rúas unha vez, como digo, reurbanizadas. Eu creo que son preguntas importantes que sería de ter en conta a hora de facer proxectos de urbanización. En este caso, é certo que polo menos se mantén algo de aparcamento, e é certo que en algúns sitios é imposible mantelos, por lo tanto, se estamos de acordo, e por iso nós non vamos a estar en contra destes dous proxectos, porque polo menos se aplicou un pouco o sentido común ao respecto. Pero é certo que, estando de acordo en un porcentaxe, por decir unha cifra, non un 75% do proxecto, non compartimos o 100% do mesmo, no tocante ao que acabo de decir, ou, por exemplo, na utilización dos materiales que se vai utilizar, por exemplo, nas terminacións que se van a producir, porque temos exemplos pasados e temos exemplos presentes que calquera de nós, membros desta corporación ou calquer veciño, pode comprobar por si mesmo o resultado e como están esas rúas poucos anos despois de executar as melloras. Por exemplo, como grupo mayoritario e como, lóxicamente, legítimos aspirantes a gobernar próximamente Salceda, pensamos en por que en poder facer unha remuda en algunha rúa no sentido de circulación e, polo tanto, tal como se presentan estes proxectos, pois para a nosa idea non sería válido. E, lóxicamente, pois queremos que en algunha rúa en concreto ou nos dous proxectos, en algún punto creo que se podría estirar unha, dúas, tres plazas máis de aparcamento, cousa que non se contempla. Pasamos, como ben dixo o concelleiro de área, dun 20 a un 7.
creo que é unha reducción importante, aínda que, insisto, polo menos se fai un esforzo de manter aparcamento. En consecuencia, este grupo se vai a abster en estes dous proxectos, porque, como temos dito en moitas ocasións, estamos de acordo en seguir mellorando o noso pobo, as nosas parroquias, as nosas infraestructuras, e cando estamos de acordo ou así o consideramos o apoiamos, cando non votamos en contra, e cando consideramos que está ben pero é mellorable e non podemos compartir o 100% do mesmo, pois nos abstemos. E pongo dous exemplos, non? No proxecto se contempla pois o cruzamento da rúa de onde vai ir o tránsito dos vehículos de toda índole, pois cruzamento con lousa de pedra, non? Bueno, creo que temos dous exemplos claros na rúa Gándara e na Praza de Deresa como están esas lousas de pedra a día de hoxe. Entón, eu creo que sería bo ter en conta o que sucede con obras executadas fai uns anos, o resultado das mesmas, como se atopan certos elementos das mesmas e non cometer os mesmos erros, non? E bueno, e en consecuencia, como dixen, pois este grupo non vai a votar en contra destes proxectos e consideramos que, ao noso entender, bueno, pois, en primeiro lugar, consultaríamos e daríamos a oportunidade aos diferentes grupos de poder participar no diseño das mesmas, polo menos un xesto de respeto ao resto da corporación, e así como os outros colectivos, e despois, lóxicamente, o goberno pois, que traia a pleno que considere, e cousa que non sucedeu, polo tanto, é un dos asuntos que tamén polos que vamos a absternos. Pero, máis concretamente, lóxicamente, polo que vemos nos propios proxectos que, como dixen anteriormente, pois, a nos entender, é mellorable esas cuestións nas que temos dudas porque temos exemplos do pasado. Partido Socialista. Boas tardes, noites a todos. Desde o Grupo Socialista, bueno, tendo en conta que se trata dun proxecto que busca ampliar os espazos verdes e as zonas peonís, en principio estamos de acordo, pero sí que temos varias cuestións a ter en conta. Primeiro, trátase dunha das rúas, das poucas rúas que se utilizan para pasar tanto camións como autobuses de gran tonelaxe que atravesan o casco urbano a veces. Por lo tanto, sí que habría que ver en conta tanto na anchura da estrada, que, bueno, pon 320, entendo que chega, como os materiais que se van a utilizar, sobre todo nesta primeira parte, na parte de arriba, na parte de 20 km/h, na parte máis lenta. E outra cousa que non vemos no proxecto, bueno, supoño que si se buscará un sitio para colocarlo, evidentemente, na zona, digamos, cerca da mini rotonda que hai ali, hai unha zona, unha especie de punto limpio, que tamén se quita. Entendo que haberá que buscar tamén un lugar para colocalo, xa que é bastante grande. Se traslada, bueno, sí, pero non o topei no... vale, se traslada para baixo. Bueno, de todas as maneiras, unha das cousas que quero dicir, unha das queixas que nos dan os veciños desa zona, da rotonda da arriba, de Vitoriano Pérez Vidal con Rosalía de Castro, é que nos últimos tempos foronlles desaparecendo os puntos de botar residuos, os contenedores. Vale, entendo que por unha cuestión estética, pero algúns veciños resultalles incómodo neste momento, porque nesa rotonda pasou de haber 2 puntos a non haber ningún, e agora se se bota máis para baixo, pois queda bastante lonxe da veciñanza arredor desa rotonda. Vamos, son os puntos que analizamos nós. Grupo Mixto, Sebastiano. Boa tarde a todas e a todos. Nos alegrámonos que aínda dure o plano Ágora, non? Pola noticia que temos non lle queda moito, lamentablemente. O cambio de goberno na Deputación me parece que vai acabar con esta fase de proxectos que tanta vida lle deron e aínda quedarán por dar a moitas rúas das nosas vilas e das nosas cidades gañadas para o tránsito das persoas
e de cando en vez, por suposto, arrinconando un pouquiño os vehículos, porque senón non hai posibilidade, non? Nos, o proxecto en global vémolo ben, algúns matices que me parece que son secundarios neste caso, o que sí apoiaremos sempre cando o goberno local, como en anteriores proxectos que se aprobaron, se comprometa que a hora de adxudicar a execución deste proxecto se comprometa a negocialo cos partidos cando menos que apoiaron a investidura. Queremos ter opinión sobre os investimentos importantes, polo menos de peso, que ten o Concello e queremos ese compromiso. Segunda quenda, Marcos. Sí, ben, eso como non sei se me escoita. Ahora sí, non? Sí, bueno, xa o repetimos noutros proxectos que tamén trouxemos do Plan Ágora. Efectivamente, isto é a redacción do proxecto e bueno, cando encontremos o financiamento para leválos a cabo, pois efectivamente se levará a cabo reunión con todos os partidos e se proporán incluso se pode facer algunha mellora na hora da execución, pois tamén estamos abertos, non? Despois, en canto ao que decía Xurxo no que comentaban os veciños, esa demanda que hai de falta de puntos para depositar os residuos, pois entendo que te refires á rotonda de Rosalía de Castro. Bueno, eso xa é un tema que xa abordamos no seu momento. Si antes había unha illa ecolóxica nesa rotonda, que intentamos, bueno, ou había queixas de varios veciños porque lle molestaban e porque había, bueno, pois habían negocios, habían problemas de olores, de, bueno, certos problemas, non? Se intentaron buscar unha nova ubicación e, bueno, se mantivo varias reunións tanto no Concello como no propio emplazamento para cos veciños, con todas as comunidades de propietarios, para intentar buscar un emplazamento que, bueno, pois que satisfacese a todos. Non se chegou a un acordo, non, bueno, pois nadie o quería ter debaixo, non? Al final todo o mundo queremos ter un contenedor, o sea, cerca un punto para verter os residuos, pero non debaixo non diante da nosa porta. Entón, ao final se acordou que a mellor opción pois era eso, pois habilitar e dotar de máis contenedores a illa que está na Rúa do Rollo e ampliar tamén a illa ecolóxica que está aquí en Rosalía de Castro. Esa era un pouco a solución que se encontrou para solucionar este problema. Non sei, en tema dos aparcamentos, das plazas de aparcamento, neste caso creemos que non é un gran problema, bueno, en xeral non é un problema o aparcamento en Salceda, eso creo que xa está máis que claro, non temos máis de 23 aparcadoiros disuasorios, e teño aquí o dato, na Rúa Rosalía de Castro temos 3 aparcadoiros no lateral do pabillón e 2 aparcadoiros no que é no tramo final da rúa, que suma ao final casi uns 7.000 metros cuadrados e 270 prazas de aparcadoiros. O sea, creo que en este proxecto o problema do aparcamento non é un problema como tal. Segunda quenda, Partido Popular. Segunda quenda, Partido Socialista. Bueno, evidentemente sí que é un problema o dos puntos de vertido de lixo. Bueno, pois sí, como mellor sería conveniente convocar ou mellor nalgúnha comisión deste Concello a analizar o tema, porque sí, evidentemente nadie os quere debaixo, pero logo a xente protesta de que lle queda lonxe, ou limitar as horas de vertido dos residuos como se fai noutras zonas. Habería que buscar unha ordenanza que regulase un pouco iso, en canto do proxecto nada máis. Grupo Mixto. Pois antes de pasar a votar esta proposta, 2 apuntamentos. Bueno, primeiro, dar algún dato máis, non? Fixo estupendamente o concelleiro, pero eu creo que é importante destacar sempre que seguimos o noso libro
de ruta para entender o urbanismo como un xeito de favorecer a vida das persoas, seguindo o PEMUS, o Plan de Mobilidade Urbana Sostíbel, e ademais o Plan Ágora. Son requisitos imprescindibles dentro do criterio deste goberno e dos anteriores compañeiros que temos a hora de ver o urbanismo pensado para as persoas. Moitos dos obxectivos se cumplen ademais con estes dous criterios, tanto co PEMUS como sendo Concello Ágora como somos Alceda, que son o obxectivo de reducción de velocidade, de gañar espacio para as persoas, de menor contaminación, de evitar ruídos, de ampliación de espazos verdes, máis árbores, mobiliario urbano, en definitiva, espazo público para as persoas. E, ademais, sempre vemos a parte estética das humanizacións, das naturalizacións, que me gusta máis a mí esa palabra, pero hai que ver a funcional tamén. Ocurriu no Carreiro do Rollo, non? Era unha obra sin importancia, unha obra gañadora de un grande área e que resulta que deu solución a un problema moi grave que tiñamos tanto de saneamento como recollida de pluviais nese espazo e que solucionaron a problemática no centro da vila. Renovación de saneamento, separación de pluviais, sustitución de tubaxe de abastecemento, soterramento de cableado, de fibra de telefonía, de alumeado, unha actuación de casi 3.000 metros cuadrados, de 676.000 euros que o Gallá, a Deputación, teña ben financiar, tenga ben cambiarlle de nombre os plans. Antes era Ágora, ahora inventáronse unha liña que é liña 4 que sirve para a redacción de proxectos, pero vamos, nada que ver con aquel ambicioso plan Ágora que tantos e tantas defendemos. E sobre o que dixo o portavoz do Partido Popular, Santiago Davila, a mí me gustaría, que dixera cales son as rúas que están en mal estado ou que a veciñanza ten queixas despois de unha humanización, que deshumanizaría, e puña antes, por exemplo, a situación da pedra na Gándara. Eu creo que habría unha solución fácil. Evitar moitísimo do tráfico rodado, sobre todo aquel de tonelaxe, arranxando a estrada da Xunta do lateral, que vende en Tenza do Matadoiro, cara a conexión na Gándara, capo 510, que está en un estado lamentable, e a Xunta, ano tras ano, sigue sin arranxar, ademais de paralizar cando outros e outras si o quixemos facer. E tamén quería destacar, porque así o tiña ademais contemplado o concelleiro Marcos, que non fai falta que sexan vostede goberno, nós tamén temos pensado ese o noso compromiso ca veciñanza, de na próxima primavera, cando se pinte, se fará un cambio de dirección ao final de Rafael Tilbeadrio cara o cruce, en Tronque Rosalía con Ador e Rafael Tilbeadrio, cambiando esa dirección ata o final da rúa. E creo que non me queda ningún punto máis. Criterios Ágora e PEMUS sempre, e votamos. Non lle vou dar a palabra porque xa tuvo as súas quendas, e a alcaldesa é a que pecha os puntos. Iso debería sabelo. Terá máis oportunidade de falar, non se preocupe. Primeiro, aprobar o proxecto de obras denominado Proxecto Básico de Execución de Obras de Recuperación de Espacio Público e Creación de Sendas Peonís na rúa Rosalía de Castro, redactado polo arquitecto Rubén Martín Vázquez Pérez, de data 3/12/24, ascendendo o total de orzamento a 676.753, IBE do 21% incluído, ascende o IBE a 117.453 e o presuposto sen IBE a 559.300, que reúne cantos requisitos son exigidos pola Lei do Real Decreto 1098/2021, de 12 de outubro, polo que se aproba o Regulamento de Lei de Contratos e Administracións Públicas, e segundo, que se leva a cabo o reformulo de proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor? Movemento Salceda, PSOE e BNG. Abstencións? Partido Popular. Apróbase, polo tanto, este punto. Pasamos ao segundo. Expediente 2593/2024, actuacións urbanísticas, aprobación proxecto básico de execución de obras de recuperación de espacios públicos e creación de sendas peonís na rúa Brasil e no tramo de Avenida Galicia. Concelleiro de Mobilidade. Ben, pois neste segundo punto
Teremos o segundo do proxecto de humanización, neste caso Rúa Brasil e o tramo da Avenida de Galicia, nunha actuación que abarca un área de 2.035 metros cuadrados e unha longitude de 193 metros. Contempla a reurbanización da Rúa Brasil no entronque coa Rúa Pontevedra e o tramo que dá continuidade por a Avenida de Galicia ata o cruce coa Rúa Argentina. As deficiencias que se encontraban que se encontran actualmente nesta rúa son que as beirarrúas a cada lado do vial teñen as dimensións reducidas e manteñen bastante irregularidade, co cal todo o tema de accesibilidade está entredito. Hai un carril estreito debido a que hai a zona de estacionamento en ambos os lados da calzada e hai ausencia de zonas verdes e hai mala visibilidade no cruce coa Avenida de Galicia. Neste momento, xusto cando chegas ao final da Rúa Brasil, hai un paso de peóns e logo está o cruce, moitas veces arrancas, ven un coche, tens que paras no medio do paso de peóns, dai un pouco tamén esa idea de facer que teña preferencia nese cruce os que suben por Rúa Brasil e non os da Avenida de Galicia. A proposta de mellora é un poquinho na senda do que viñamos falando no anterior punto, gañar espacio para os peóns, para o tránsito peonil e tamén regular o tráfico, así como a súa velocidade, a minorar a velocidade dos coches. Ver as rúas con ancho igual ou maior a 2,5 metros, seguindo os criterios do Plan Ágora, mellorar a accesibilidade, creando beirarrúas continuas e a mesma cota que as beirarrúas das rúas colindantes, mellorar a seguridade e introducir especies vegetais un pouco que dean ese color verde ás rúas. Os materiais que se utilizan para as beirarrúas lousa de granito, como falamos, igual que aos vados que con adoquín de granito, espazo para tráfico rodado de asfalto, 2 capas de MVC e régulas de separación entre calzada e estacionamento de formigón, igual que as zonas de aparcamento. As especies vegetais un pouco máis do mesmo, especies que sean caducifolias de crecemento vertical e non que collan moito porte. Neste caso elíxense exemplares como o ginkgo, o freixo e o liquidámbar, que son árbores de aliñación. Incorpórase tamén mobiliario urbano, como 24 faróis, 7 bancos de granito e 2 de formigón, papeleiras, volardos, tapas de alcorque e 148 metros de borde metálico para xardineiras e alcorques, igual que a sinalización. As infraestructuras urbanas mantéñense as redes de electricidade e gas, renóvase a rede de saneamento, alumeado e abastecemento, incorpórase unha nova rede de pluviais separativa e procede ao soterramento da liña telefónica. O orzamento base de licitación é de 491.725 euros. E un pouco o resultado final desta intervención, é igual que no caso anterior, aumento da área de tránsito peonil, neste caso pasa dun 37% a un 56%, un descenso da área de tráfico rodado, que pasa do 42% ao 30%, descenso da área de aparcamento dun 20 a un 10% e aumento de zonas verdes, sempre cumprindo cos criterios do Plan Ágora e nese empeño de seguir coa transformación de Salceda nesta liña de ganar espazo para as persoas, maior mobilidade e buscando outras formas de mobilidade máis sostible. Partido Popular. Ben, o certo é verdade que xa poderon comprobar vostedes que a señora alcaldesa pregunta e resulta que non deixa contestar, non? Pero, señora alcaldesa, vostedes pediron autorización para facer o que fixeron ali nesa arranque no Matadeiro, pediron permiso? Ou pola jeta fixeron o que non tiña autorización nin permiso? Porque normalmente é o que fan. Pero tranquila que seguro que se vai arranxar esa carretera. Ten a pendiente suficiente para poder subir camións por aí, sí ou non? Cumple. Por aí podemos desviar o tráfico pesado, tal como está. Tal como vostedes iniciaron ese primeiro metro desa vial colindante a PO 510.
Ahora lle contesto. Por favor, por favor, por favor. Decía vostede que cal serían as rúas que nos deshumanizaríamos. Ninguna. Pero non significa que estean ben executadas. Pero que vostedes teñen unha facilidade para darlle a volta a tortilla, de manipular e tergiversar o que decimos. Oiga, que nos estamos de acordo en seguir mellorando as rúas do noso casco urbano, ou é que non o entenden, ou é que non escoitan, ou é que non leen atas dos plenos. Pero iso non significa que podamos discrepar en certos criterios de como se fai. Pero se temos dúcias de exemplos. Me decía, me podía decir cales son as rúas que están mal? Oiga, vostede non anda polo casco urbano? Vostede non mira como está o cruce do Charanco, por exemplo, como está aquela sardiñeira ali enterrada, machacada, que por non rectificar hasta aí puxeron refuerzos e gastaronse dinheiro encima das propias sardiñeiras, refuerzo, ainda fai así a cabeza como se non é verdade o que estou dicindo, o sea, como se non é verdade o que estou dicindo. Vostede non vai pola rúa Ganda e non mira como están as lousas de pedra, e que por aí non poden pasar autobuses, non teñen que pasar autobuses, ou é que vostede non pasa pola de Besa e mira como está a Plaza de Besa. Por certo, como sería a Plaza de Besa se fixeran un mínimo de caso que propuxamos de cambiar a rúa, de non metela por onde está, coa vida que ten agora ese centro social, cuánto mellor non sería. Vostede ten pasado pola capela de San Blas en Entenza e veu como está a día de hoxe o remate desa obra que se fixo fai pouco máis de 2 anos. Ten pasado por ali? Igual non. Parecelle ben o cruce do bar central, tal como quedou? Sí. Parecelle guai que en todos os entroidos haya que poñerlle unha rampa para que os carrozas do Castro Barreiro da Feira teñan que remontar, porque vostedes nin contemplaron iso. Que é lamentable que todos os anos haya que sacar as farolas e poñerlle un acceso para montar por encima das beirarrúas as carrozas da Feira do Castro Barreiro. E iso non é posible facelo igual de ben contemplando esa necesidade sin ter que facer iso todos os anos. Pero vostedes antes de rectificar e recoñecer errores, o que sea, pa diante. Que máis dá? Vostede non se acorda como quedou a rúa Joaquín Fernández Estelo despois de rematar esas obras semanas despois que se afundiu, hubo que volver a fresar e facer todo? As sardiñeiras que colocaron que unha semana despois estaban todas machacadas porque xa non millaron decentes dende o inicio. Usted fíjese o que acabo de decir, en pouco tempo, e o que pensei de que usted dixo, imagínese se me dera tempo quanto lle podría decir. En canto á rúa que nos ocupa, os criterios exactamente os mesmos que a rúa Rosalía de Castro e, polo tanto, o noso grupo se vai a abster e me remito en este punto na ata do pleno a miña intervención do punto anterior referente á rúa Rosalía de Castro. Partido Socialista. Vale, sí, o proxecto é similar ao anterior. O que sí considero importante nesta humanización desta rúa que, bueno, eu pois paso por esta rúa prácticamente todos os días, que si o de aumentar a visibilidade no cruce das dúas rúas sí que considero algo moi importante, porque ás veces, bueno, nunca houve un accidente que eu saiba nese punto, pero na saída do Rúa Brasil sí que é moi complicado controlar cando alguén ven pola Rúa Avenida de Galicia. Entonces sí que propoño que se poña énfase en mellorar a visibilidade nese cruce, tanto a nivel urbanístico como mellor un espello do outro lado da rúa, pois tampouco estaría mal. Grupo Mixto, BNG. Señor Troncoso, nos cando falamos de ter opinión a efectos dos investimentos non estamos falando de ser receptores de noticias de que se solicitan cartos a algunha administración para estas obras. Estamos falando de eso, falalo previamente. O resto non tería sentido, indudablemente. E baixo os condicionantes votaremos sempre a favor. Que se negocien, que se traten previamente antes de solicitar o investimento. Depois do resultado do investimento non tengo nada que decir, claro. Segunda quenda. Marcos. Non sei, igual me expliquei mal. Efectivamente, antes de facer un investimento, por suposto que se negociarán donde é prioritario facer, bueno, en calquer caso, nós tamén estamos no goberno e marcamos as nosas prioridades, non? Que para eso estamos, e logo obviamente hai que chegar a acordos, que neso traballamos, e é o acordo que temos con vos.
non sei que máis, aportar algo, seguramente ahora Loli quera dicir algo. Eu creo, Santi, que os proxectos que están realizados aquí creo que están executados ben. Efectivamente, o tempo pasa e as obras que se van executando pois necesitan certo mantemento e en calquer caso, se hai unha obra está mal executada, ese tampouco é responsabilidade directa do goberno. A veces hai problemas durante as obras, por suposto, se intentan rectificaros, intentan arranxar aquilo que sale malo, pero en calquer caso os proxectos que nacen creemos que son proxectos importantes, son proxectos ben elaborados e que veñen a poñer de releve aquelas necesidades que hai no Concello intentando solucionar os problemas que hai. Eu creo que son proxectos que están ben realizados e que veñen a depurar as necesidades que hai no Concello. Partido Popular. Ben, contestando yo ao concelleiro de área, eu estou totalmente de acordo co que dices, efectivamente. As obras cando se executan, pois os responsables tanto da redacción do proxecto como tamén incluso do propio constructor do goberno de turno da corporación, lóxicamente non vai a saber o que vai pasar dentro dun mes respecto de como vai, se vai levantar o adoquín ou se vai estar igual. Pero cando ti teis exemplos, como dixen antes, de cousas que están sucedendo, de material que se está poñendo ou como se diseñan os proxectos en obras anteriores, o tes no teu pobo, oiga, pois corrixio, non cometas o mesmo error. Creo que puxen varios exemplos, de iso se trata. Se un sigue facendo igual, pois lóxicamente vamos ter os mesmos resultados. Esa é a nosa opinión. E o tempo nos dará ou nos sacará a razón. Por iso que non podemos apoiar estes proxectos tal como están, porque creemos que se vai cometer uns erros que veñen en outros proxectos. E me quedo atrás en Alcaldesa, a rúa Pontevedra. Oiga, cuántas reparacións se fixo os adoquíns da rúa Pontevedra? Non fan ruido os adoquíns donde pasan centros de coches diarios por esa zona? Bueno, pues nos creemos que sí. E nos apoiamos esa rúa, señora Alcaldesa, nos votamos a favor. En aquel momento, como criterio, ustedes unha risa todo. Ustedes pensan que teñen a verdade. Sí, estou falando eu, respeto. Non debe ir a Portugal. Respeto. Entón, vostedes créense na verdade absoluta, vostedes nunca se equivocan, o do seu é o único que vale, os demais opinamos e entonces non vale para nada, non temos nin idea, en fin, todo eso, non? Por iso que, en fin, unha vez e outra vez, pois, os veciños nos dan a victoria electoral, a pesar de que vostedes gobernan. Pero, bueno, oiga, nos facemos con toda boa intención e con todo bo criterio, e sendo coherente, señor Alex, rías o que queira, pero é o certo, non? É dicir, contundentemente ganamos as eleccións unha vez tras outra. Entonces, se queren ter en conta as opinións, ben, se non queren ter en conta, alá vostedes, os resultados, pois, os padecen os veciños e os padecemos todos, porque logo, pois, hai que gastar diñeiro en obras de reparación de rúas ou de obras non de 10 anos despois, non, de medio ano, un ano, 2 anos despois, a calle Pontevedra é un exemplo clarísimo, de reasfaltado 2 anos despois, e do adoquín xa non digamos. Vale, non estamos falando de obras de 20 anos, non, de 3, 4, 5 anos. Nada máis. Partido Socialista, Grupo Mixto. Pois eu voulle agradecer ao portavoz do Partido Popular este amplio repaso polas múltiples humanizacións que transformaron e seguirán a transformar esta vila e debo a conta, ademais, do bo traballo feito. Incluso que o problema da rúa Pontevedra sexa o adoquinado, de verdad, me sorprende. Antes interrumpino, perdón, non suelo facelo, pero que quería decirlle que vostede non vai moito a Portugal, non coñece Portugal e os adoquíns que hai en todos os espazos e, bueno, que eu sepa, todo o mundo admite, máis eloxa a beleza dese país. A vostede aquí lle molesta incluso que recuperáramos os do cruce de Joaquín Fernández Estelo con Tilbe, con Avenida Galicia e con Vitoriano Pérez Vidal. En fin, pois non, mayoritariamente a cidadanía está contentísima con esas obras e nos siguen demandando obras de humanización. Sigue vostedes xogando a ser enxeñeiro, fixo non hai moito co saneamento de Entenza, non obtivo tampouco moi bo resultado. Siga vostede xogando a ser
Enxeñeiro, agradezolle, como lle dixen antes, ese repaso a todo o traballo feito. E con respecto ao que decía da estrada da Xunta, hombre, eu creo que debería, sobre todo, defender os intereses dos veciños e veciñas de Entenza. Sobre todo. E decir que a culpa foi de que non pediu permiso para non deixar rematar esa estrada que daba un servicio excelente e garantía de seguridade á zona peonil de tráfico calmado da Gándara é lamentable. Efectivamente, a única parte que se arranxou foi a da Deputación, estaban as máquinas a punto de asfaltar o treito que tiña que pagar a Xunta e que tiña que arranxar a Xunta. Nos decidimos facelo igualmente porque era un clamor o de Entenza de arranxar esa estrada e paralizaron. E sabe quen a paralizou despois de dar a súa palabra? Porque igual para vostede non, pero para min sí que conta. Precisamente naquel momento tiña bastante que ver co seu partido. Co seu partido. Esa foi a orde no, e non só me paralizaron, sino incluso que me denunciaron. Non chegou a ningún sitio, evidentemente, porque eu estou aquí para defender os intereses dos meus veciños, e así seguirei, e así o seguirei a facer. E repítolle, ese enlace sería unha estupenda solución para que as rúas se mantiveran en excelente estado. E sabe cal sería outro? Que tamén, curiosamente, depende da Xunta, o enlace da Lagoela. A PO 510 que a PO 411. Ese sería a solución perfecta, desviando todo o tráfico pesado. Sexa vostede un pouquiño máis ambicioso e loito por esas solucións que si son solucións para a veciñanza de Salceda. Con respecto a Tano, non vou perder a oportunidade. Vostede vai a votar a favor destes dous proxectos porque son dos proxectos do Plan Ágora que sabe que foron defensa aférrima do BNG na Deputación, equivocouse unha primeira vez, pero seguro que non se volve a equivocar máis veces. Nós, mesmo así, sempre o fixemos partícipe, fixémolo xa na primeira quenda de proxectos que truxemos, que o faríamos partícipe no momento da execución do proxecto, pero se xamos realistas. A primeira vez votou en contra porque creo que permítame humildemente decirlle que estaba un pouco despistado e descoñecía que este proxecto era do BNG da Deputación. Un excelente proxecto por outra banda. Votamos, pois, o punto 2, expediente 2593/2024, actuacións urbanísticas, aprobación do proxecto básico e de execución de obras de recuperación dos espazos públicos e creación de sendas peonís na Rúa Brasil e tramo de Avenida Galicia. Votos a favor. Votos a favor de Movemento Salceda, PSOE e BNG. Abstencións. Abstención do Partido Popular. Sai adiante este punto. E pasamos ao punto 3 da parte resolutiva, o expediente 2482/2024, prevención de riscos laborais, protocolo para prevención e tratamento do acoso sexual e por razón de sexo. Permitídeme saudar a dúas persoas que non fixen, a persoa que nos acompaña no público e a secretaria accidentalana, que non nos fixen tampouco. Ahora sí, Selene, adiante. Ben, pois neste punto saudar os aquí presentes e os que nos venden das súas casas. Vimos neste punto a intentar aprobar o protocolo contra o acoso sexual e por razón de sexo, un protocolo que trata de cumplir con 9 obxectivos principais, entre os que destacamos algúns como os seguintes: non previr todas as situacións de acoso sexual e ou por razón de sexo que se poidan producir, no caso de que algunha persoa traballadora detectase ou considerase que é obxecto de acoso sexual ou por razón de sexo, establecer un procedimento de actuación que nos permita actuar e adoptar as medidas oportunas, así como dispor de medios para afrontar o problema e evitar que se repita, identificar aquelas conductas constitutivas de acoso, asegurar a rehabilitación e a reinserción da víctima de acoso sexual ou por razón de sexo no seu posto de traballo, asegurar o apoio xurídico e legal e sancionar a persoa agresora implicada nesta situación, fomentar unha cultura preventiva do acoso sexual, manifestar a tolerancia cero do Concello de Salceda e Caselas fronte á situación de acoso sexual ou por razón de sexo, e establecer un procedimento interno de actuación para os casos nos que, aínda tratando de previr ditas situacións, se produza unha denuncia interna por este tipo de situacións por parte de algunha persoa traballadora. Un protocolo que se aplicará a todas as persoas traballadoras que forman parte do Concello de Salceda e Caselas, así como aquelas que prestan servizos para o Concello,
Este protocolo aplícase tanto nos lugares de traballo como naqueles lugares onde se realice calquera xestión relacionada coa actividade laboral, nos desplazamentos dos traballadores, nos marcos das comunicacións que estén relacionadas co ámbito laboral, traxectos entre o domicilio e o lugar de traballo. Eses serían os espacios que contemplaría, non? Terá unha vixencia indefinida, sempre xuízo de que aos 4 anos se pode realizar unha revisión coa parte social, podendo modificar ou incorporar diferentes accións despois de que haxa un acordo tras unha negociación entre o Concello de Salceda e aquelas organizacións sindicais e parte social, como se ven de realizar agora mesmo. A fase inicial ou apertura deste protocolo realizaríase tras a solicitude por escrito ou ben da persoa traballadora afectada ou doutra persoa traballadora que teña o coñecemento do problema ou de oficio, non? Por os diferentes xefes dos departamentos que consideren que é necesario para protexer a saúde dos traballadores e das traballadoras. É importante recalcar que non serán tidas en condicións as consideracións ás denuncias anónimas. Para facilitar este proceso, dase o anexo 1, que é un formulario que estará accesible para todas as persoas traballadoras e que, queremos que facilitará este tipo de accións. Unha segunda fase que será a Comisión de Instrucción, que será o órgano encargado de tramitar todos os procedementos conforme o establecido no presente protocolo e que velará que valorará en cada caso a información que se vaya recibindo. Unha comisión de instrucción que estará composta por 4 persoas, non máis, e que serán 2 representantes do Concello e outras 2 representantes sindicais. Unha terceira fase que será o desenvolvemento da instrucción, onde se informará a presunta víctima todos os seus dereitos que neste protocolo se recollen e dos que poderá facer uso, e tamén ao longo da instrucción se dará audiencia ás persoas intervintes, testemunhas e aquelas implicadas na comisión de instrucción que consideren así declarar, e se adoptarán tamén unha serie de medidas cautelares. Unha cuarta fase de resolución da instrucción é unha fase de controle de seguimento para que este procedimento teña unha serie de garantías. Será fundamental o dereito á intimidade das persoas que tomaron parte en calquera das fases deste procedimento e o protocolo recolle que o principio de confidencialidade garantirá que todas as persoas implicadas o deber de guardar estrita confidencialidade, non podendo divulgarse ningunha información a partes ou persoas non implicadas no caso, salvo que sexa necesario para a investigación. Un apartado de protección de datos persoais que será de obligatorio cumprimento para todas as persoas que participen nestas comisións, reunións ou que aporten calquera tipo de proba, sempre intentando defender a víctima ou as persoas que tamén son valentes para denunciar algún caso, o caso que suceda. E a resolución final. Finalmente se achegan unha serie de anexos, que sería ese primeiro anexo para iniciar o procedimento, un segundo anexo no que se recollen a través de que forma se darían unhas sancións disciplinarias, un terceiro anexo no que se indica a composición da instrucción investigadora e, por último, pero non menos importante, un acordo de confidencialidade. Este protocolo realizouse unha primeira mesa de traballo conxunto no que se recolleron todas as aportacións que se fixou por parte dos diferentes sindicatos e delegados sindicais e tiveron en conta, se incluíron e na segunda mesa xa se chegou a unha conclusión. Palabras, Partido Popular. Boas noites a todos os compañeiros, veciño e os veciños que nos ouven polos canles de YouTube. Sinceramente, creo que este 19 de decembro estamos de noraboa si realmente aprobamos por unanimidade
este protocolo para a prevención e tratamento de acoso sexual e por razón de sexo para o Concello de Salceda de Caselas, xa que pretende dar resposta, neste caso, a unha necesidade normativa concreta, xa que un deber para todas as empresas e administracións con independencia do tamaño do seu cadro de persoal, así como as que prestan servizos para concellos, incluídas as que o fan nas súas instalacións ou centros de traballo, ben por conta de outras empresas contratistas ou subcontratistas, ben por conta de empresas de traballo temporal, establecendo así accións encamiñadas á prevención, á detección, intervención e seguimento, creando un entorno máis seguro e respetuoso para todas as persoas, neste caso, que ofrecen traballos para o Concello. En definitiva, todas as empresas que, por ende, os empregados das mesmas, teñan que ser coñecedoras da existencia deste protocolo como tal que será aplicado en calquer caso de violencia e acoso no mundo do traballo que ocorren durante o traballo, en relación con traballo ou como resultado do mesmo, e como dicía a compañeira, no lugar de traballo ou no lugar onde se realice calquera xestión que teña que ver co ámbito laboral ou no marco das comunicacións que estean relacionadas co traballo. En definitiva, o obxectivo neste caso é previr todas as situacións de acoso sexual ou acoso por razón de exceso que se poidan producir, de identificación de condutas constitutivas de acoso nas súas distintas modalidades, de acoso sexual e por razón de sexo, de asesoramento e apoio xurídico e legal, de protección á vítima e, sobre todo, de sanción á persoa agresora, aplicando rigorosamente o Código Disciplinario recollido no Convenio Colectivo de Aplicación, sen menoscabo de denunciar o feito se fosen constitutivos de delito neste caso. As consecuencias do acoso sexual ou acoso por razón de sexo, primeiro, a sofre a vítima, neste caso. Por iso temos que asegurarnos de actuar desde un inicio e consideramos que ter un protocolo, como que se quere aprobar hoxe, e que este sea coñecedor por todos os empregados, pode impulsar as vítimas a denunciar, en primeiro lugar, estes feitos. Porque isto previamente o que provoca nas vítimas é inseguridade ou inquietude no traballo, tensión e medo a determinadas situacións e a quen lle acosa, sentimento de humillación e incluso, como indicado no protocolo, culpabilidade, medo ou vergoña de facer público o acoso que están a sufrir. Por iso, ten tal importancia coñecer primeiramente o protocolo e a nivel de traballo, como empregado, obviamente, pola disminución de productividade, provocando tamén consecuencias para o persoal en xeral, unha vez coñecidos estes feitos. En primeiro lugar, a importancia de dar inicio a este protocolo e difundir medidas de prevención, coñecer os procedementos de actuación e ir actualizando e corrixindo a medida que avancemos con máis medios e actualización de información máis que chegados os 4 anos. Na primeira fase inicial, alegrámonos que tal e como solicitaron os representantes de traballadores do Concello, como pudemos ler nas actas das comisións adxuntas neste expediente, se engadise como medio de contacto outro correo habilitado polo Concello, neste caso, ademais do da Alcaldía, ou de Secretaría, como solicitaron, aínda que non fose obligación, sino recomendación, boa é a ratificación e a chegada de acordo por parte política e sindical. Ademais deste protocolo, sigo unhas fases, consideramos que a parte de control e seguimento ten a maior importancia, igual que a protección de datos, neste caso por prevención e protección hacia a vítima. En definitiva, co acordo por parte do Goberno, dos representantes dos traballadores do Concello e dos sindicatos, o voto, como xa indiquei ao inicio desta exposición, é completamente favorable a este protocolo para a prevención e tratamento do acoso sexual e por razón de sexo para o Concello de Salceda de Caselas e, como sinalei, ser coñecedores deste protocolo é vital, ao igual que facerlle un seguimento continuado ao mesmo. Partido Socialista. Pouco máis que engadir ao dito polas compañeiras, completamente a favor de que se introduza este protocolo, pouco máis que dicir. Grupo Mixto. Benvido sexa este protocolo. A veces teñen que pasar algo para que nos demos conta que estamos fora de xogo, non? A mí gustaríame unha aclaración no anexo 2, falase das sancións disciplinarias que serán recollidas no primeiro convenio colectivo de persoal
laboral, gostaríame que se incluíse en que boletín foi publicado este convenio, non? Alegrámonos, en todo caso, que sexa un pacto, un acordo entre a parte sindical e o goberno e vamos a apoialo. Algún uso da segunda quenda, Partido Popular? Ben, pois, como ben dixo a compañeira Ana Cristina, damos resposta con este primeiro protocolo para a prevención e tratamento do acoso sexual por razón de sexo do Concello de Salceda de Caselas, e tal e como recolle a proposta e tamén deu lectura a Ana Cristina, é unha necesidade normativa e un deber de todas as empresas e administracións. Protocolo negociado en mesa, aprobado e acordado o 9 deste mes, de conformidade con todas as partes, recollendo todas as aportacións. Eu animaría a todos os compañeiros, concelleiros desta corporación a cumprir con unha das medidas deste protocolo no apartado de prevención que recolle recibir formación en materia de igualdade. Vai ser obrigatoria para todo o persoal do Concello e o protocolo recolle que se recomenda, posto que non se pode facer de carácter obligatorio, a parte política. Neste caso, animo-os a todos a recibir esta formación que implementará o Concello. Dito isto, pasamos a aprobar a proposta. Primeiro, aprobación do protocolo para a prevención e tratamento do acoso sexual por razón de sexo para o Concello de Salceda de Caselas. E segundo, unha vez asinado, procederase a súa publicación no Redcon e se difundirá entre o persoal do Concello de Salceda de Caselas. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao cuarto e último punto. Expediente 2601/2024, aprobación do terceiro Plan de Igualdade de Mulleres e Homes de Salceda de Caselas 2025-2028 que defenderá a concelleira e compañeira de Igualdade, Selene. Ben, pois neste punto vimos a presentar o terceiro Plan de Igualdade 2024-2028 que será un pouquiño a folla de ruta para a posta en marcha de medidas e accións en materia de igualdade no noso Concello, algo pois que a mí persoalmente me enche de ilusión porque son novas medidas, novos proxectos, un pouquiño tamén pois elaborados por mí e que non me toca heredar, entón creo que como todos os proxectos que un fai sempre, pois se collen con máis de ilusión, non? Este plan xira en torno a 10 obxectivos principais, presenta máis de 120 medidas cuxo cumprimento axudarían a lograr parcial ou totalmente estes obxectivos. Recalcar que a pesar de que este plan está encabezado pola Consellería de Igualdade é de carácter transversal e afecta a todas as áreas de goberno. O documento divídese principalmente en 3 apartados. Unha primeira parte de recollida e análisis de datos, unha segunda onde se establecen os obxectivos e os eixos de traballo e se propoñen unha serie de medidas que axudarían a cumplilos e finalmente un apartado de seguimento e de análise. Na primeira parte, nesa recollida e análisis de datos, se fixo se utilizou unha metodoloxía mixta onde a parte cuantitativa os resultados cuantitativos se sacaron das enquisas de participación, se recolleron datos de empregabilidade, demográficos, de violencia de xénero e dos servicios comunitarios e datos a nivel estatal e da nosa comunidade autónoma, pero sobre todo a nivel concello, que é o que aquí nos interesa. Analizouse tamén o segundo plan de igualdade, recolleuse información cualitativa a través de 3 mesas de traballo onde se mostraron fortalezas, debilidades e diferentes propostas en materias de igualdade no noso Concello, no que participaron un total de 25 persoas e que desde aquí aproveito enormemente para agradecerlles a súa dedicación, o seu tempo, o seu respeto e xenerosidade compartindo estas mesas de traballo con outros colectivos e asociacións, aportando ideas, aunando forzas e esforzos para que a igualdade real e efectiva se poida dar no noso Concello, así que aproveito este medio para agradecerlle a todos e a todas eles, non?
Unha desas primeiras mesas de traballo realizouse no IES Pedrarrubias, foi unha mesa que se realizou coa xuventude, coa mocidade, rapazas e rapaces de terceiro, cuarto da ESO, tamén de primeiro de bacharelato, que demostraron unha sabiduría, uns coñecementos que nos dan, vamos, eu quedei abrallada, coñecen o territorio, coñecen as necesidades, son obxectivos, fixeron unhas aportacións, baixo o meu punto de vista, espectaculares. Gracias, de verdade. Unha mesa de traballo cos técnicos do CDL O Torrón, con persoal do Obradoiro, con persoal do PIE, con persoal, bueno, pois que ten citas coa Xunta, co AEDL, aportacións tamén moi interesantes, recolléronse todos os aspectos que traballan a diario pola empregabilidade das mulleres, sobre todo con, bueno, pois con situacións de vulnerabilidade, e tamén lles agradezo o seu esforzo e as súas aportacións. E por último, non menos importante, unha mesa con colectivos deportivos, culturais e os equipos directivos dos 3 centros educativos o CRA, o IES e o CEP Altamira, que fixeron aportacións tamén moi importantes. Estes análisis cualitativo utilizouse máis na segunda parte, xa que se tiveron en conta para elaborar as medidas e os obxectivos, non? Esas aportacións que propuxeron. Eu destaco 6 aportacións que, baixo o meu punto de vista, son das máis importantes, non porque eu pense así, sino porque a totalidade das persoas que participaron nestas mesas de traballo coincidían nisto. A importancia da educación afectivo-sexual e o grave impacto da pornografía na violencia de xénero. Os profesores recoñecían que os rapaces buscan nos dispositivos escolares pornografía. Os rapaces e rapazas adolescentes que participaron recoñecían haber recibido, pois a través de algún grupo de WhatsApp, buscado algún compañeiro ou compañeira, contido pornográfico a edades que son aterradoras. Os colectivos deportivos, o mismo, é fundamental que traballemos unidos e unidas contra isto, porque é un mal que é fundamental. Eu creo que é fundamental. O mal uso das redes sociais, a dificultade das mulleres para conciliar a vida familiar e laboral, os traballos dos coidados domésticos non remunerados e que a día de hoxe siguen sendo feminizados, a carga e os problemas de saúde mental das coidadoras e a falta enorme de corresponsabilidade familiar a día de hoxe e que afortunadamente parece que as novas xeracións pois van mellorando, non? Finalmente, estes eixos vertebradores serían un primeiro eixo que sería unha xestión municipal con enfoque de xénero, un segundo eixo que sería economía e emprego, terceiro, conciliación, corresponsabilidade, tempos e cuidados, o cuarto, empoderamento e participación social, o quinto, saúde, deporte, benestar e calidade de vida, o sexto, espazos urbanos, vivenda e seguridade, o séptimo, formación, cultura e educación para a igualdade, oitavo, Salceda en marcha contra a violencia de xénero, noveno, igualdade no medio rural e décimo, a mocidade. Eixos fundamentais se queremos conseguir unha igualdade efectiva e real, hai que atacarlle a todas as áreas. Máis de 120 medidas, é un proxecto ambicioso. Somos conscientes de que o mellor non podemos atacar todas esas medidas, pero trátase de que a folla de ruta, de que os camiños sean amplios e diversos e que os poidamos cumplir. Pero non debemos esquecernos de que isto non é un proxecto pechado e que debemos, ao largo destes 4 anos, seguir reuníndonos, seguir escoitando, seguir recollendo datos dos diferentes colectivos e adaptar os recursos que temos para a igualdade e os recursos económicos, adaptalo ás necesidades reais da veciñanza, adaptando estas medidas nas medidas que os nosos veciñas e veciños necesiten. Palabras, Partido Popular. Sen dúbida, como comentei antes, é un bo día, neste caso, no que a prevención e a igualdade se refire no tocante a esta administración municipal. Xa defendín este punto xustamente na legislatura anterior, o segundo plan de igualdade deste Concello, e volvo a facelo no nome deste grupo municipal no ano 2024, porque un dos obxectivos deste grupo é defender sempre a garantía da igualdade efectiva entre mulleres e homes neste Concello e en todos os ámbitos. Este plan non só debe ser un compromiso formal en papel, debe ser un compromiso real do día a día de todos e todas nós,
unha folla de ruta práctica que busque transformar a realidade municipal nun lugar máis xusto, máis inclusivo e máis respetuoso para todos, porque a igualdade de xénero non é unha cuestión de xustiza social abstracta, é unha necesidade urxente, un direito inalienable e debe ser garantido en todos os niveis da sociedade. E nisto, o Concello, neste caso, xoga un papel fundamental porque somos a administración máis cercana aos veciños e, como tal, tense a responsabilidade de implementar políticas concretas que fomenten unha verdadeira igualdade de oportunidades. Para poder analizar este terceiro plan, tuvemos que remitirnos novamente ao segundo plan de igualdade entre mulleres e homes de Salceda de Caselas. En este segundo plan de oportunidades, de 2020 a 2023, saber cales foron as carencias detectadas no anterior e poder corrixir desta forma erros de presente e futuro. É importante coñecer por que nos traen o terceiro plan en decembro de 2024, cando o anterior foi creado cunha data estimada 2020-2023, neste caso. Compre sinalar que os datos da diagnose na que se baseou o segundo Plan de Igualdade de Oportunidades de Mulleres e Homes de Salceda de Caselas 2023 non foron suficientes, o que provocou que a identificación das desigualdades entre homes e mulleres non fora do todo completa. Para o deseño do segundo plan preveuse a creación da Mesa de Coordinación e Seguimento do Plan para velar polo cumprimento dos obxectivos do plan e encargarse da coordinación de todas as concellerías e entidades participantes no seu desenvolvemento. A mesa, presidida pola persoa titular da Concellería de Igualdade ou por quen esta delegue, o problema aquí foi que para ese seguimento cantas reunións se fixeron en 4 anos realmente de control e seguimento deste segundo plan, porque non se fai un seguimento real e efectivo dun plan, pese a importancia que para todos nós e para os integrantes da mesa de coordinación e seguimento teña, porque isto provoca que non haxa un traballo permanente, como dice a mesa, de control e seguimento de a mesma e asegurar así o grado de cumprimento das accións. Continuando con o análise do anterior plan, no segundo plan de igualdade incluíronse 63 medidas. Importante deterse que no eixo 1 promoción de igualdade na política municipal de 19 medidas, 10 non foron executadas, 5 foron executadas de forma parcial e 4 foron executadas. En total, de todas as medidas e de todos os eixos, foron executadas 26, non executadas 21 e executadas parcialmente 16. Debemos deternos naquelas medidas que non foron executadas, detectando erros e intentando corrixilos, deténdonos especialmente naqueles básicos do día a día para un concello, como é nas licitacións públicas a empresas, incluir como criterios de valoración para contratacións de obras, equipamentos urbanos, parques e xardíns que o deseño se realiza con perspectiva de xénero. Esta medida, que non foi executada e así o sinalades no plan, cada vez que asinalamos nós nun pleno, facemos aquí alarmas. Esta medida é completamente básica no día a día dunha administración pública e xustamente é a que non se cumpre por parte do Concello. Buscando respostas, preguntámonos por que casi recién aprobado este plan na primeira adxudicación de servizos para o Servizo de Asistencia no Fogar, o SAF, non se pensou en implementar unha medida básica como esta, é dicir, por que non se baremou e valorou na hora do concurso do mesmo que as empresas que querían prestar esta asistencia tivesen ou non plan de igualdade. Para esta, referímonos, e para todas e cada unha das obras que se levan a cabo por parte do Concello de Salceda de Caselas. Outras medidas que non foron executadas e consideramos prioritarias son a creación da Comisión Interdepartamental de Igualdade de carácter político-técnico destinada ao seguimento e avaliación da integración da perspectiva de xénero nas actuacións municipais máis relevantes, traballar nunha metodoloxía para incluir informes de impacto de xénero en plans, programas e demais,
Introducir nos pliegos e mesas de contratación indicadores e elementos de valoración que permitan ao Concello, con condicións de igualdade obxectiva, dar prioridade á contratación daquelas empresas que conten con planes de igualdade, plan de conciliación, distintivos de igualdade e calquera outra medida de impulso do principio de igualdade. Crear un Consello Escolar Municipal, cuxo obxectivo debe ser implementar medidas de promoción da coeducación en todos os niveis educativos, artellar mecanismos de formación e sensibilización nos centros educativos para fomentar o papel e a participación das mulleres en todas as profesións e eidos da vida política, social e económica. Podería seguir, pero estas consideramos que hai que artellar unha medida para que si se cumpran, si sexan executadas e si se implementen a partir de agora, no presente e no futuro por parte do Concello de Sanceda de Caselas no día a día. Como ben expoñedes, en actualidade ten unha importancia trascendental que o plan se cumpla en todos os ámbitos. A Concellería de Deportes, responsable de implementar medidas relevantes, tivo unha insuficiente participación na execución do segundo plan de igualdade neste caso, polo que en primeiro lugar o que solicitamos e pedimos é que isto sexa correxido desde un inicio e, sobre todo, ter compromiso por parte de todos os ámbitos para que o terceiro plan sexa, ademais de aprobado por unanimidade neste pleno, compromiso por parte de todos para que este sí sexa executado. Desde este grupo municipal, para mí un punto importante, deixeivos falar tanto a ti como a Selene, aínda que vos pasara desde os 5 minutos. Vale. Desde este grupo municipal consideramos que para que este terceiro plan de igualdade sea efectivo e non só un plan, obviamente, senón a consecución e garantía da igualdade real e efectiva entre mulleres e homes, é desarrollar un papel fundamental no ámbito da educación e da mocidade. E alegrámonos de todas as actividades que se fixeron por parte do Concello co Instituto e co Colexio, co CDL de Torrón, que, ademais, o engadides entre os eixos fundamentais e o compartimos completamente, porque é a forma de construcción dunha sociedade verdadeiramente igualitaria, porque as desigualdades non son casualidade, senón que se perpetúan na socialización e na educación, e os exemplos que damos os máis novos son os que perpetúan. Por iso a educación ten o papel transformador, puidendo cambiar mentalidades e rachando roles de xénero tradicionais que limitan tanto a homes como a mulleres. Ademais, é relevante que as institucións educativas se convirtan en espacios seguros onde se combatan todas as formas de violencia de xénero, incluído o acoso escolar. A sensibilización temprana sobre o respeto, a equidade e a convivencia é clave para previr futuras situacións de violencia e discriminación. Simplemente para acabar, porque estamos completamente de acordo cos 8 obxectivos orientadores deste plan, a igual que coa mocidade sexa principal axente de igualdade, simplemente volver a recalcar o papel do seguimento e control neste terceiro plan, a igual que no protocolo que aprobamos por unanimidade anteriormente, e que non se deixe facer seguimento en 2028, senón que se faga de forma constante, anual, mensual, semestral, pero que realmente se artellen para que todas as medidas sí sexan executadas. Partido Socialista? Bueno, creo que pouco queda que dicir, pero algo teño. Vamos a ver, das medidas do plan, o sea, do plan anterior, que máis que nada o que hai que analizar, estando de acordo con todas as medidas que se van poñer neste terceiro plan, si entendemos que cuestións como os alcedenses distinguidos, ben, hai paridade, si que notamos en falta nomes de rúas de mulleres, creo que, se non me engano, só temos a rúa Rosalía de Castro. E o Parque Rañar aguanta. Bueno, vale. Vale, en canto a outras cuestións, trátase máis, si ben é un plan de igualdade, evidentemente, toca puntos máis transversais, máis que tocan todos os sectores, por exemplo, como o escolar, que nos defendemos hai pouco a necesidade da súa mellora, de que hoxe me informaron que se fundira o chan, por exemplo, e iluminación, cousas que son de máis de conciliación que de igualdade, como é a aula
tardía ou na madruga, as salas de lactancia, que creo que é unha necesidade esencial nos tempos que corren, e determinadas cousas que ateñen a todos os sectores e a todos os sectores. Por lo tanto, imos apoiar evidentemente este plan. Grupo Mixto. Bueno, nós vamos a ser críticos con isto que se nos propón aquí. Primeiro, por aí, por algún lugar, fala de plano 2024-2028, creo que debe ser 2025-2028, no? 24 está vencido, non? Bueno, se nos presenta un documento de 165 páxinas e das páxinas 11 a 81 e de 90 a 116 dedícanse a analizar uns datos sobre unha enquisa realizada, enquisa cuxo valor demoscópico realmente poñemos en cuestión. Moita xente, eu preguntei a algunhas persoas desta corporación, ninguén sabía desa enquisa, co cal o valor que pode ter é moi relativo, e 2/3 do documento que se nos presenta dedicado a cadros sobre os datos desa enquisa. Fáixenos unha referencia aos servicios sociais deste Concello, un relatorio dos servicios que presta o Concello, moitos deles non teñen por que estar aquí, non teñen nada que ver coa cuestión da igualdade. Son servicios, solicitudes de dependencia, solicitudes de risga, que non teñen que ver concretamente co tema da igualdade. Eu son crítico cos anglicismos, porque é posible que alguén que lle sobre o galego pois lle senten ben os anglicismos, pero precisamente quen di que defender o galego e como está a nosa lingua, os anglicismos que non pintan nada, o sea, para decir obradoiros temos que decir workshops, ou para decir integración temos que decir mainstream. Entendo que non. Eu creo que se pasa moi así de puntillas sobre o resultado do plano anterior, cando se di o grado de execución foi superior ao 66% entre as executadas parcialmente e as executadas totalmente. Eu doulle a volta e podía decir casi o 60% non foi executado ou só foi executado parcialmente, co cal sabemos que as palabras poden dar o sentido totalmente contrario a partir dos datos que se nos poñen aquí, non? É unha cousa que debe chamar moita atención e é nun dos casos di que se analizan as persoas que cubriron esa enquisa, que participaches en actividades feministas organizadas polo Concello e das 100 e algo persoas só 4 manifestaron participar en actividades feministas organizadas polo Concello. Debería chamarnos ese tema a atención. Como nos debería chamar a atención de que o 79% das persoas descoñece que hai un programa de asesoramento xurídico dentro do Concello, non? O 80 persoas de 101, non? Eu, nas medidas, os eixos que se propoñen de actuación, a mí gustaríame saber por que hai un específico para o medio rural. Non acabo de entendelo. Se fai unha referencia ao que entende a ONU como mundo rural, o que entende diversa legislación por aí ao efecto de definir o rural, e, bueno, ao final se nos acaba dicindo que hai un punto específico para igualdade no medio rural e que, ademais, se di que para o Instituto de Estadística o municipio rural é o que ten unha población de menos de 1000 habitantes, indudablemente Salceda está nese ámbito, e di, sabendo as características do Concello, imos ter en conta as parroquias por debaixo de 1000 habitantes. Eu creo que as parroquias por debaixo de 1000 habitantes, non sendo a Santa María, porque Collas Farrapadas, son todas. Creo que son todas. Logo, voto de menos, falase dunha mesa de traballo, pero non acaba de concretarse esa mesa fora da primeira parte da actuación desa mesa, que sería o grupo de goberno, non acaba de concretarse logo esa mesa con quen se compón, porque eu entendendo que o tema da igualdade é transversal como é a sociedade en sí, non acabo de entender por que as asociacións máis transversais que temos, que son as asociacións veciños, non foron nunca chamadas a falar desta situación.
non foron nunca chamadas, polo menos as que eu consultei. Entonces, creo que faltan, hai un análise moi parcial, hai a análise que se fai do plano que acabou do 2024, que acabou, eu creo que é moi condescendente. Había que empezar a falar de que o plano 2025-2028 hai que empezar polas accións que non fomos capaces de concretar parcialmente ou totalmente, que non fomos capaces de realizar neste período anterior. Pero se pasa moi por riba, se fai unha referencia explícita, non sei se é falando do goberno anterior ou falando do goberno actual, a unha concellería concreta, que é a de Deportes, pero tampouco se definen ferramentas de como facer que as concellerías que ata agora participaron menos ou que non levaron adiante accións que debían levar, como se vai a sortear esa situación de cara a mudala, non? Co cal, eu creo que hai moi boa intención, pero demasiada literatura que non nos conduce a nada, faltan cousas que me parece importantes como para que desde o goberno local ou desde a corporación conxunto se afronte un programa de igualdade en todas as nosas accións, tanto a partir do goberno como dos acordos que aquí tomemos, non? Ben, pois antes de pasarlle a palabra a Selene para a segunda quenda, principalmente porque a responsable de igualdade na legislatura anterior era eu e quen estaba ao fronte deste segundo plan de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres do Concello de Salceda de Caselas, a máxima responsable era eu. A mí me gusta ser crítica, me gusta analizar os documentos con realismo e non colgándonos medallas e correxir sobre as cousas que non saíron ben, e creo que precisamente este terceiro plan vai sobre iso, non? Sobre o análise que se fixo do anterior, mellorar e tratar de establecer este libro de ruta con moitas medidas para que eses obxectivos que non se acadaron pois se cheguen a acadar. Eu creo que vostede é crítico porque é onde mellor se move, na crítica. A aportación non lle vin fazer ninguna. Ahora, críticas ata o plan de igualdade, que iso é difícil, pero son aceptadas, señor Salustiano. Decir que foron 63 medidas as do plan anterior e o grado de execución foi dun 66%. Creo que todos obviamos, todos e todas, ignoramos que hubo máis de un ano de COVID, donde hubo medidas que impediron realizar moitísimas, hubo situacións que impediron realizar moitísimas das medidas que aparecían no plan, e mesmo así, permitideme con humildade que me parezca que o esforzo de todos e de todas, dos colectivos educativos, dos colectivos sociais e de en todos os eidos foi tremendo para que o grado de cumplimento sexa dun 66%. Agardo que este novo plan nos traia pois o cumplimento de moitos máis obxectivos e que hoxe, a pesar da súa crítica, como ben dixo a compañeira Ana Cristina, consigamos unha unanimidade neste punto e neste pleno en dous puntos tan importantes como o protocolo sobre acoso e o terceiro plan de igualdade, que servirá, como decía antes, de libro de ruta para as nosas políticas de igualdade que creo que non están en cuestión. Selene? Tiña tantas cousas anotadas para decirlle, responder a preguntas de, as suxerencias de Ana Cristina ou as que Tano acabas de aportar, pero quedei tan completamente desencaixada con que critiques que nun plan de igualdade apareza o término mainstreaming e que xa me acabas de deixar con iso, que me digas un workshop ou o que queiras, está ben, pero que critiques o concepto clave de toda política pública transversal no eixo da igualdade que ven recollido en todos os documentos de carácter universal, es que, non sei, vou pensar que por descoñecemento, porque senón, desde logo, que non entendo nada. E, evidentemente, a enquisa non foi representativa, fixeron 115 persoas,
dun total de casi 10.000 habitantes, efectivamente, non foi representativa. Pero non foi representativa para todo ou non foi representativa para ese análise que dice que a xente non participa nas accións feministas que organiza o Concello? É representativa para algo ou é representativa para o que interesa? Independientemente, hubiérame gustado máis e esperaba máis da súa aportación, como que me dixese que non participou nesta enquisa ningunha muller migrante do noso Concello, que é o que realmente temos que vir a analizar aquí. Por que as nosas políticas sociais e públicas non están chegando ás mulleres que forman parte dos colectivos máis vulnerables, e non que os membros da corporación non se enterasen. A enquisa, o enlace, difundiuse por diferentes canles, polas redes sociais, por canles de WhatsApp, a través dos colectivos deportivos. Non, as mesas de traballo non se convidaron ás asociacións de veciñas e veciños, pero nunha programación municipal que se fixo polo 25N aparecían recollidas as datas e aparecía un correo electrónico que todas aquelas persoas que estiveran interesadas en participar podían anotarse e solicitar información. E creo que como sociedade tamén deberíamos ser un pouquiño proactivos e, o mellor, non sempre partir da nosa base convidar, e se hai persoas que estén interesadas, como hubo persoas que participaron, que estaban interesadas, colleron esa información e se puxeron en contacto con nós. Sorprendida quedo tamén con que vostede critique que haxa un eixo centrado no rural. E si, menos de 1.000 habitantes, efectivamente, todas as parroquias, e en todas as parroquias nas que queremos traballar, non queremos deixar ningún atrás. En programas como que xa fixemos, as parroquias en igualdade, onde se fixeron 4 sesións en cada parroquia de autocoidado e de diferentes ferramentas para a igualdade, como se fixo as charlas sobre Alzheimer e outras demencias, porque queremos informar as mulleres. É un tema de saúde, pero tamén é un tema de igualdade, porque as principais cuidadoras son as mulleres, entón están relacionados, non? Xa non sei, de verdad, foron tantas cousas. As enquisas dan moito traballo, e o análisis das enquisas ocupa moito espacio. É certo, estou de acordo con vostede que gran parte son gráficos que non recollen un análisis representativo, pero recollen uns datos que é lóxico e que é responsabilidade nosa que teñan que aparecer aquí. E se facemos un análisis do segundo plan de igualdade, temos que facer un análise real, co que se cumpliu e co que non se cumpliu, cos puntos fortes e cos puntos débiles. Efectivamente, hubo 3 puntos débiles no segundo plan de igualdade. O primeiro foi sobre o primeiro eixe, promoción da igualdade na política municipal. 19 medidas totais tiña este plan, o sea, este eixo. O que máis? Cumplíronse 9, 5 parcialmente e 4 se cumpliron, 10 non se cumpliron. E o último eixo, que era o de dimensión interna da igualdade, 6 medidas, 4 non executadas e 2 executadas parcialmente. É certo, estivemos máis frouxos nesa área, pero tamén é certo que das 168 persoas que se contrataron a través de diferentes subvencións, un 61,31% foron mulleres. E que os cargos de responsabilidade deste Concello e os postos que máis teñen responsabilidade e mellores salarios neste Concello rompen un pouquiño a realidade, e é que, por exemplo, as habilitadas nacionais son mulleres. Entón, nós preferimos, dentro das posibilidades que tivemos, dedicarlle maior importancia, maiores recursos e máis peso aqueles eixos como o eixo da violencia de xénero, con 6 medidas, 5 totalmente executadas e 1 parcialmente executada, e a pesar diso, a pesar de cumplir coas medidas, non foi suficiente, porque seguimos tendo casos de violencia de xénero no noso Concello e temos que ser conscientes. Ou atención a mulleres con especial vulnerabilidade. E o que máis impactado me deixa, e sigo querendo pensar que é porque non o entendeu, é que vostede me dice que falamos de cousas que non veñen ao conto e que non teñen relación coa igualdade cando falamos de solicitude de risga ou de outras subvencións. Non se fala en ningún momento de persoas que solicitan o risga porque sí. Se fala para explicar
que hai unha subvención vinculada a persoas que teñen que ter solicitado un RISCA, que estén, o sea, que reciban unha prestación por RISCA é obligatorio para que poidan ser empregadas no Concello a través desa subvención. Igual que a subvención de contratación a través do APROL ten outros requisitos, igual que as persoas do PIE requiren que estén desempregadas, etc. E é importante recoller estes datos, señor Salustiano, é moi importante, porque se contrataron a 168 personas en 4 anos e son normalmente estas subvencións de contratación enfocadas a persoas con especial vulnerabilidade e coincide que o 61% son mulleres, están en situación máis vulnerable. Entón, a min non me sobran eses datos, sinceramente, para mí son os datos máis interesantes. Son moitas cousas e sí que quería tamén decir que un eixo no plan de igualdade anterior patinamos e fallamos moitísimo foi a área de deportes. Lle quero agradecer ao meu compañeiro Marcos Troncoso porque desde que está, fixo cousas importantes, como, por exemplo, está traballando nun protocolo de uso das instalacións deportivas onde se recolle o rexeitamento absoluto ante comentarios ou calquer xesto machista ou sexista, pero queda moito por traballar. Tamén se recolle como que non se realizou a medida de participación e asociacionismo, e é certo, non se cumpliu con esa medida. Pero que baixo o meu criterio como concelleira de igualdade, creo que máis importante que crear o mellor un Consello Municipal de Mulleres, neste período, pois o mellor era necesario apoiar as iniciativas das asociacións de mulleres como as Mulleres Rurais ou apoiar as iniciativas de asociacións como o colectivo feminista da Asociación 1314, apoiar a cultura ou apoiar o teatro que elas mesmas promovían. Entón, isto non é un documento ríxido, é un documento que ten que ter vida e que ten que escoitar aos colectivos e as asociacións e as aportacións das nosas veciñas e veciños. E creo que todos os aquí presentes debemos ser conscientes e aportar críticamente, pero aportar propoñendo medidas. Non criticando temas teóricos que pouco ou nada teñen que ver coa igualdade, sinceramente. Segunda quenda, Ana Cristina. Partido Socialista. Grupo Mixto. Un par de cousas. Ás portas do 25, a COVID sigue sendo un bo elemento para justificar moitas veces cousas, non acabo de entendelo. Eu o que estou dicindo é que cando un documento se quere encher moito, a veces hai moita palla que non ten nada, ninguna relación co documento, e que se diga que aquí hai servicios sociais que dan isto, dígame a dependencia ou a discapacidade, as solicitudes de dependencia ou discapacidade que teñen que ver coa igualdade. Nada, son cuestións transversais que non teñen nada concreto coa igualdade, non? E, en todo caso, eu, se fixen un apunte sobre o que dixo a xente de Sanquisa de participación nos actos feministas organizados polo Concello, primeiro é un dato seu, non é meu. Eu digo que esa enquisa, o valor demoscópico dela é cuestionable, porque vostede mesma acaba de dicilo, non o dixen, de que non participou xente, sobre todo mulleres, de fora. Habería que preguntarse, porque aquí non son o único que non sabía de Sanquisa, nesta corporación, non son o único, co cal eu creo que está á vista de que este goberno local ou non informou coa necesaria claridade ou, cando menos, coa necesaria amplitude. Ahora, se habemos persoas aquí que non sabíamos de Sanquisa, quero imaginar aí fora a posibilidade de que haxa moitísima máis xente que non se entere e, sobre todo, a xente que chega de fora, que normalmente sempre marca máis distancia con todas estas cousas. Ben, imos a votar o acordo, a proposta ao pleno da opción seguinte. A verdad é que non deixo de salir do meu asombro igual que Selene, pero creo que a explicación que acaba de dar a concelleira foi magistral. Entende quen quere entender e non entende quen non quere entender. E como concelleiro ten a obriga de fiscalizar
esa enquisa publicouse, fixose pública, a participación nesa enquisa, igual que se informa de outras cuestións, debería haberse informado da existencia desa enquisa que foi pública. E repito, o concelleiro ten obriga de fiscalizar. Propoño o pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o terceiro plan de igualdade de mulleres e homes de Salceda de Caselas 25-28 e segundo, publicar o contido do terceiro plan municipal de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres de Salceda de Caselas 25-28 na páxina web do Concello. Votos a favor? Unanimidade. Antes de pasar á actividade de control, o BNG presentou unha moción fora de tempo para que fora incluída nos asuntos da convocatoria. Temos que votar, pois, a urxencia desta moción. Votos a favor da urxencia da moción. Unanimidade. Pasa a exposición da mesma o concelleiro do Grupo Mixto. Ben, o BNG, por razón de urxencia, presenta ante este pleno o seguinte asunto: proposta de acordar dirixirse ás estradas de Galicia para solicitar que acondicione a beira dereita da estrada PO 411 no sentido Paramos-Salceda puntos kilométricos 4.260 a 6.150 na parroquia de Pardarrubias, no treito coincidente co itinerario peonil e ciclista. Tal como sinala a Xunta de Galicia, unha das funcións máis relevantes na xestión de redes é, como parte final de todo o proceso de xénese das infraestructuras, estudo, planificación e construcción, é a preservación do patrimonio viario e o mantemento do servicio que se aglutina na denominada conservación e explotación das estradas, COEX en siglas. A súa vez, salienta que esta conservación e explotación pódese desglosar, entre outras, en actividades de conservación ordinaria, atrasar o proceso de degradación das características funcionais ou estruturais dos elementos da estrada, e actividades de mellora da seguridade. Se ben se realizou unha importante mellora coa construción do itinerario peonil, non se acometeu ninguna mellora de acondicionamento da outra beira, a marxen dereita, no sentido da circulación de Paramos a Esfarrapada. É de coñecemento público a alta velocidade con que circulan os vehículos, tanto automóbiles como motos, ao non respetaren as limitacións establecidas mediante sinais no treito correspondente nos puntos kilométricos antes dito, 4.260 a 6.150 na parroquia de Pardarrubias. A veciñanza da parroquia, dende hai anos, xa ten manifestado a conveniencia de actuar nas dúas beiras da estrada para mellorar a seguridade do vial, de xeito que no terreo da propia estrada se acondicione a súa marxen dereita con obras de explanación, muros de contención en zonas necesarias, etc. Dada a existencia de fincas rurais, mellora que garantiría a seguridade tanto de peóns como de maquinaria que circula para realizar faenas agrícolas en diversas épocas do ano. Non está de máis indicar que en outras situacións similares, pola Fiscalía de Seguridade Vial, indíquese que coñecedores dos defectos existentes e do risco que iso xenera para a seguridade dos que circulen por ela non poñan os medios necesarios para subsanalos. Podería pedirse responsabilidade penal ao responsable dunha infraestrutura se mantén unha actitude pasiva coñecendo a situación de risco e manténdose nunha situación de pasividade neglixente. Polo exposto, este grupo BNG propón adoptar o seguinte acordo: o Pleno do Concello de Salceda de Caselas acorda dirixirse ás estradas de Galicia para solicitar que acondicione a beira dereita da estrada PO 411 no sentido Paramos-Salceda, puntos kilométricos 4.260 e 6.150 na parroquia de Pardarrubias, no treito coincidente co itinerario peonil e ciclista realizando a tal efecto as obras que sexan necesarias. Creo que non necesita máis explicación. Eu creo que debía ser aprobada con unanimidade. Creo que todos os grupos que estamos aquí algunha vez temos manifestado a necesidade de que se fora a esa obra nesa zona de Pardarrubias e, bueno, espero que respondamos todos con esta necesidade. Ben, Partido Popular. O certo é verdad que, lóxicamente, cando un vai pola vida sendo coherente, non pode cambiar de postura. En temas que xa se debatiron en este pleno en outras ocasións e aprobado tamén unanimemente ao respecto. Por lo tanto, non vai ser hoxe diferente por parte deste grupo mayoritario e totalmente de acordo co que se di, e como así foi no seu momento en outros debates que tuvemos e que esta corporación manifestou esa necesidade. Tamén é certo, e ben recollida nesta
Nesta moción, esa mellora que se produxo nos últimos anos desa inversión de case 1 millón de euros, que cambiou, lóxicamente, para ben o ámbito da marxen dereito ou esquerda, depende como se vexa. Vostede se refiro ao inicio do punto kilométrico de Paramos hacia Saceda, marxen a esquerda, e, polo tanto, contentos, pero queda moito por facer, incluso non só en Pardarrubias, senón tamén en Soutelo, e outras actuacións que, lóxicamente, tendrán que ver realidade nos próximos meses, anos. Nos xa manifestamos o noso apoio ao que acaba de ler agora o compañeiro Salustiano. De feito, o acordo de apoio na investidura da Alcaldía de Saceda de Caselas na súa proposta 8ª falaba de redes de estradas autonómicas e provinciais. Había un apartado, o segundo punto, que decía exixir a mellora da Beirarrúas onde o cruce da Lagoela até o IES Pedrarrubias, na travesía de Pardarrubias na marxe esquerda, dirección Tui, no tramo coincidente co actual paseo peonil e ciclista mediante o acondicionamento de Beirarrúas superficie a nivel da actual estrada, o mesmo que recolle a moción que acaba de presentar. Polo tanto, non podemos estar máis de acordo. O que sí temos claro, non só dende o Movemento Sociedade, senón dende o grupo de goberno, que deberíamos engadir a esta moción a necesidade que xa plantexaba o portavoz do Partido Popular, Santiago Rodríguez Davila, que incluir o treito do cruce do Pantel na parroquia de Pardarrubias ata a zona comercial da Taberna Nova, estrada da mesma titularidade, xunta POC 411, e que creemos tan necesaria ou incluso máis, posto que Pardarrubias xa conta con un carril cicloturista, Soutelo non. Antes de engadir o segundo a Pardarrubias, considero ata case máis importante comenzar o treito de continuidade dende o Pantel ata a Taberna Nova, a zona comercial de Soutelo, creendo, sinceramente, que ambas as dúas son necesarias. Sí que... Perfecto. Partido Socialista? Pois sumome o dito polos restantes grupos, engadimos o tramo de Soutelo e apoiamos a moción. Moi ben. Se non hai segunda quenda, votamos a moción. Votos a favor da mesma? Unanimidade. Pasamos agora así a actividade de control, expediente 2468 de acción de conta en pleno de informe de tesourería, período medio de pago de morosidade terceiro trimestre de 2024. Sexto punto, da FIA onde conta de decretos dende o número 2024-1406 do 28 de outubro ata o número 2024-1665 do 13 de decembro. E, por último xa, o apartado de rogos e preguntas. Comezamos polos rogos, que tampouco chegou en tempo e forma para ser incluído nos asuntos da convocatoria. Foi presentado por rexistro, un rogo por parte do Partido Popular. Adiante, Luís. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e a todas, o público e as persoas que nos están vendo por as distintas redes sociais. O rogo que presentou este concellero está pois na calle Lagoela, coa carretera que vai ao barrio de Maceira. Debido ao malo estado no que se atopa a estrada que vai dende o entronque da calle Lagoela ao barrio de Maceira, nos seus laterais solicitamos a decentación de dita Beirarrúas as sabendas da próxima apertura do novo velatorio en dito lugar, así como tamén a colocación dunha señal vertical de stop no entronque da carretera que Maceira á calle Lagoela. Moi ben, recollemos ese rogo. Si ben quero explicarlle aos veciños e veciñas que se trata dunha infraestructura privada, ese velatorio, esa estrada é estreita, pero corrixo non está en mal estado. Evidentemente podría ser de maior amplitude ter Beirarrúas, pero non está en mal estado, e a propiedade privada ten a obriga de urbanizar o seu fronte, así o recolle o proxecto e a licencia dada. Permíteme que me remita de novo o enlace da Lagoela, que permitiría un acceso directo dende a POC 510, beneficiando claramente esta infraestructura privada e este negocio que é importante para Salceda, e que precisamente a solución pasaría por aí, unha solución real, e que terían que asumir a Xunta de Galicia, que é a súa competencia, dándolle unha entrada e saída directa a ese lateral da POC 510. Eu creo que temos que ser máis ambiciosos, Luís, e cada quen que atenda as súas competencias. E neste caso, repito, o enlace da Lagoela daría solución a ese problema e melloraría enormemente o negocio desa empresa.
Máis robos? Sí. Ben, un rogo que no directorio que aparece na página web do Concello falta por incluir a última farmacia que temos no Concello, no casco urbano, na Gándara, e, por tanto, rogamos que se complete ese directorio coa inclusión da nova farmacia. Por certo, está a día de hoxe todavía sin cumplir o rogo que fixemos no seu momento de pintado da praza de estacionamento para os usuarios que van a esa farmacia que existan nas outras logo da petición deste grupo. Non sei se o dixen no seu momento, pero ao principio desta sesión plenaria sí que falamos no entronque de Rafael Tilbeadrio, que estaban previstas os traballos de pintura para a primavera e correxiránse entre o deterioro da pintura existente na vila, necesidades como esa que plantexaron vostedes aquí e que xa estaba proxectada dentro dos traballos de seguridade de tráfico. Máis robos? Partido Socialista, algún robo? Grupo Mixto? Perdón, como apagache pensei que remataras. Ben, boas noites a todos e a todas, e tanto os veciños que están aquí presentes no salón de plenos, como os que nos siguen pola canle de YouTube. Ben, sigo ca página web do Concello, xa lo hemos dito máis de 3 veces, que vai que dalle unha volta, refundir onde están os das ordenanzas, por un exemplo, o IBI, creo que hai 3 modificacións ou 4, habría que refundir ese texto, e por o resto de ordenanzas que sean máis fácil poder acceder a elas. Incluso alguna ordenanza que falta, incorporar tamén aí. Ao mesmo tempo, tamén que se actualice o inventario de bens municipales, sigue sin estar incorporado este inventario as alegacións no que é a cartografía, as alegacións que se aprobaron ao seu día a aprobación inicial, e sigue sin incorporarse tamén os novos camiños que se levan vídeos a uns cuantos a este pleno. Recollemos ese rogo e tamén lle anuncio que pronto verá a luz a nova página web, que agardo que mellore todas esas situacións, polo menos estamos traballando para que si sexa dentro da liña 2. Incluímos un proxecto de mellora, de creación desta nova web con novos contidos e que recolla todas esas carencias que existían ata agora. Novo rogo? PSOE e Grupo Mixto xa manifestastes que non hai robos. Rogo do BNG? No acceso ao CRA Reña Aragonta no lateral das súas instalacións existen diferentes especies arbóreas que polas súas dimensións e escasa distancia aos 2 recintos educativos da zona representan un perigo evidente en caso de caída ou desprendemento. Esta situación xa foi alertada á concelleira de Educación Teresa Pérez en 2 consellos escolares no 2013 e 2015. Por parte dun representante dos pais, membro do Consello Escolar. Tal circunstancia fixe constar en acta en ambas as 2 ocasións. O pasado 9 de outubro, a borrasca Kir derrubou un piñeiro de grandes dimensións na entrada do CRA e varios amieiros caeron dentro do patio que usan as crianzas no tempo de lecer. Afortunadamente non se produciron danos persoais, pero sí importantes danos materiais. Polo que rogamos ao Goberno local que o Concello faga cumprir a legislación relativa ás especies arbóreas e distancias de seguridade no vieiro de acceso ao CRA Reña Aragonta e nas súas inmediacións para garantir o acceso e uso das instalacións educativas en condicións de seguridade a toda a comunidade educativa. Recollemos ese rogo e vou aproveitar para decirlle que as árbores da contorna do CRA, precisamente por seguridade, realizanse as inspeccións necesarias. De feito, pouco antes da experiencia que tivemos con esa non sei se chamarlle borrasca, tormenta, non sei moi ben o que foi, unha empresa realizou os traballos de poda e de vixiancia e control de todas as especies ao lado do río. É certo que non vamos a pornos a cortar todas as árbores. Primeiro, supoño que vostede é coñecedor do problema que existe no CRA de altas temperaturas. Por lo tanto, esa barreira vegetal tamén fai a súa función e así non lo din os técnicos medioambientais que nos asesoran. Fixo se cortan aquelas que considerábamos máis perigosas e mesmo así, ante unha situación de excepcionalidade como se produciu aquel día, caíron árbores.
Si é certo que, na miña opinión, ten que ser criticable chegar a unha situación dese tipo non tomando unha medida tan necesaria como anular ese día as clases e non mandar a nosa rapazada ao colexio tal e como se preveía que iba a ser esa xornada. En todo caso, recollemos o rogo. Máis rogos? Preguntas? Si queríamos preguntar cal é a situación actual, dado que vostede manifestou que en breve se iba a decentar, pois a estrada municipal no lugar da Rego da Lama en Budiño, despois das obras que fixo a DIF, a Administración de Infraestructuras Ferroviarias, e que onte concretamente, por poñer un exemplo, inundouse todo aquel ámbito e a propia estrada en riba da ponte que cruza a vía do tren está nun estado lamentable e queremos saber como está e se ten previsións ou cando se vai realizar esa mellora que se comprometeu a DIF no seu momento. A previsión é o comezo de 2025, pero vou a ser sincera, confío pouco nas previsións que me está dando a DIF, porque incumpliu reiteradamente os prazos. De feito, este Concello, para velar pola seguridade viaria, enviou a Policía Local en reiteradas ocasións para emitir informe do estado desa estrada e do incumplimento de tela nunha situación de adecentamento para que os veciños e veciñas a usasen, como digo, con seguridade. Incumpliron en varias ocasións. Segundo eles, a meteoroloxía non axudou, cousa que poño en cuestión porque choveu pouco. Agora o compromiso de Adif para comezos de 2025 e a empresa que executará a obra será Copsa. Máis preguntas? Ben, seguindo coa parroquia de San Estevo de Budiño, queríamos saber que actuacións, que melloras, que proxectos, en definitiva, que é o que ven realizando, executando en canto a obras de drenaxe no ámbito do polígono industrial do Cerquido, todo ese ámbito, para que non volva a ocurrir o que sucedeu pois, no 31 de decembro do ano 22 en cantas inundacións graves que sucederon. E, por lo tanto, me gustaría que nos contestase que o que se fixo ao respecto para que iso non se produza no futuro próximo. Supoño que vostede coñece que recibimos unha subvención por parte da Deputación que non foi posible executar por as inclemencias do tempo e acabábase o prazo. A Deputación tivo a ben destinar eses fondos a outra liña de subvención que nos foi concedida para executar esas 3 obras, tanto os 2 muros de Loureiro como a obra de Cerquido, para mellorar a situación de drenaxe da auga que ali se acumula e que non se volveran a producir inundacións. Executáronse en tempo e prazo. Aínda onte pasou o inspector de Deputación para verificar que as obras estaban realizadas en tempo e forma. Informarán sen ningún problema e a subvención será concedida. Realizáronse obras no Río Tinto de canalización. Aquela zona é desastrosa. O diámetro das tubaxes cada medio kilómetro cambia. A auga ven cara atrás cada vez que hai unha enchente e que hai unha crecida, dándose a situación que se deu hai uns anos donde todos os factores confluíron e se produciu esa inundación. Este ano, nas primeiras choivas, funcionou estupendamente esa balsa que acolle a auga. Realizouse limpeza nas empresas na contorna de Moderson, da zona empresarial do Cerquido, de Madeiras Porriño, realizaronse tarefas de mantemento tamén pois no lateral, bueno, que nin siquiera nos corresponderían, pero é unha responsabilidade moral máis que a de administración. Non facemos o que fan outras, tirarse a bola e a pelota uns ás outras, damos solucións aos problemas da veciñanza e facemos o mantemento do regato que hai ao final de Sumirrent e Madeiras Porriño para a limpeza habitual dese regato e así que poida seguir saindo a auga. Ou seja, as tarefas se realizaron e a subvención foi executada e a proba está que as choivas de principios deste ano non se produciu inundación no Cerquido e agardo que así siga sendo. Por lo que acaba de manifestar, damos por feito que as obras están realizadas e son vostede, ou polo que dixo, non se prevé que as obras realizadas e tal como se executaron non haya previsión de que iso volva a suceder. Eu non son meteoróloga nin técnica, nin enxeñeira de camiños, eu a iso sí que non xogo. As obras que se realizaron
este inverno funcionaron. O cerquido necesita unha actuación máis potente que estaba contemplada na modificación puntual do cerquido. Lembra, na verdade, de 2016. Aí sí que se daba solución a un problema non só de situación irregular do tecido empresarial, sino tamén do problema que había de inundacións. Este traballo é unha primeira fase, hai outro estudio ademais valorado onde se acometerían outras fases que daría solución definitiva. Esta foi unha mellora. Ben, dentro da relación de decretos, hai un para acordar o pago dunha sanción, non liquidación de cuotas, repito, dunha sanción da Tesorería Xeral da Seguridade Social de 1.875 euros. A que se refiere isto? Eu non che vou asegurar con rotundidade, pero creo que foi un caso de impago de tributos por non chegar en tempo e prazo. Foi falado cas habilitadas, concretamente con Tesourería, foi solucionado tan pronto se poido, pero creo recordar que se trataba, unha vez que preguntamos ao Departamento de Tesorería, de uns tributos non presentados en tempo e forma. Creo recordar, non me tome o pé da letra o que digo. Entendo o tributo, non, entendo que serían cuotas a súa social, entonces. Bueno, pediremos o expediente. Exacto. Mais? Preguntas, Partido Socialista? Boas noites a todos. Sobre a plaza de conserxe do pabillón, queríamos saber se se vai cubrir, mediante que proceso se vai seguir. Esa é unha excelente pregunta, Saúl. Ao galla a nosa pretensión de que ahora se acaba a quenda deste persoal temporal que temos e que tan bo servicio debo o pabillón e tan necesario, poidamos sacar esa praza, que é a nosa intención. Figura na RPT, a nosa intención é sacar esa praza e cubrila para satisfacción de todos os colectivos deportivos e para nós tamén como goberno que fan uso do pabillón. Logo, queríamos saber, a policía local non cubre todos os turnos. Cales están sen cubrir? Que horario é o que... Iso pode explicarche mellor o concelleiro Ales, que a pesares de ter 7 policías, creo que temos a plantilla máis amplia, máis completa de toda a historia da policía local do noso concello, e hai certas dificultades que ahora che comenta o concelleiro. Sí, bueno, todos os meses o oficial de policía elabora un cuadrante de turnos, pero bueno, ao final hai momentos nos que hai situacións que, bueno, pues por vacacións, por, neste caso, baixas médicas, baixas de paternidade, bueno, non se poden cubrir todos os turnos, sempre se intenta cubrir a maior parte dos turnos posibles, pero bueno, a veces hai semanas como esta, por exemplo, que non temos turno de tarde. Pero sí, ahora mismo contamos con 7 axentes, que, bueno, un está de permiso de paternidade, outra está de baixa médica, pero, bueno, temos un auxiliar tamén de policía local, e tamén, bueno, seguramente, como vistes, xa estamos, bueno, para poder dotar a policía de unha ou dúas plazas máis. Mais? Partido Socialista? Non? BNG? Grupo Mixto? Considera a señora alcaldesa a posibilidade de estudar a creación dunha comisión especial para tratar o efecto de dúas sentencias que anulan judicialmente o procedimento de revisión catastral, dando pé a participación de todos os grupos desta corporación? Non, de momento non o contemplo. Pode a señora alcaldesa informar que importe se levan facturado ao Concello no proxecto da plataforma Salceda Móvese? Creo que xa informei en varias ocasións, incluso truxe un orzamento, que dixen que se investira no proxecto alrededor de 7.000 euros, que me parece unha cuantía ridícula para cumplir con unha proposta que ademais viña no noso programa electoral e supoño que os que nos escolleron para facer a súa representación pública nesta corporación o valorarán
e volvería a gastar nos colectivos sociais, iso é máis veces porque ademais o funcionamento e o feedback, vou decir, xa sei que non lle gustan esas palabras, xa sei que non lle gustan, funciona estupendamente, está dando resultados moi positivos e, como digo, así nos los trasladan todos os colectivos sociais das nosas parroquias. Os caprichos saen nos caros. En recentes declaracións, a señora alcaldesa ofreceu a Xunta de Galicia terreos municipais para a construción de vivenda pública. Sabe, señora alcaldesa, que a Xunta ten parcelas da súa propiedade no noso concello e que no 2008 este concello asinou un convenio ca Consellería de Vivenda para a creación dun espacio público neses 40.000 metros cuadrados que se complementaría posteriormente coa construción de vivenda pública neses terreos? A resposta é sí, a alcaldesa sabe. E máis, o Partido Popular teña unha proposta de construir un parque acuático. Non, eu digo porque como a señora alcaldesa ofreceu terreos municipais para eso, pois debía lembrar ya a Xunta de Galicia que se queixa de que efectivamente non construí vivenda onde non se pon terreos a súa disposición, que aquí ten terreos, pero ela non pon as vivendas ou proxectos a súa disposición. Os dous estaremos de acordo na necesidade de vivenda para Salceda e que despois do traballado no polígono 1 e 2 do PERI e a obtención de terreo precisamente para a vivenda social pensada na xuventude e nas persoas con necesidades específicas, a Xunta non se lle pode por máis en bandexa para que efectivamente faga política de vivenda social en Salceda. Temos unha última pregunta. Recentemente a Deputación desestimou unha solicitude do Concello de Salceda no proxecto de máis emprega nos concellos. Nos pode dicir a que se debeu ese desestimento da solicitude? Non sei moi ben a que subvención se... Non sei a que subvención se refire, en todo caso buscarei información. En relación de concellos que se desestiman a solicitude dentro do proxecto máis emprega nos concellos. Concello de Salceda de Caselas por non achegar documentación, di a Xunta de Goberno da Deputación. Pois buscarei no expediente porque non se achegou esa documentación, entendo que habrá unha explicación porque concurrimos a toda canta subvención hai, sempre que económicamente sexa factible e posible, claro. Algúnha cuestión máis? Pois seguramente que irá despedir a palabra porque estamos nunhas datas especiais, Nadal, último pleno do ano. A min tócame felicitarvos a todos e a todas, veciños, veciñas, os que estades presentes. Son épocas moi bonitas, pero eu creo que, fíxate, creo que o 2025 vai traer moi boas noticias, que vai traer cousas positivas e proxectos moi positivos para a veciñanza, e hoxe a tarde enterábame de algo que non deixa de ser anecdótico, pero que tamén é interesante. Para o vindeiro 2025 a Volta Ciclista a España pasará por Salceda. Dos poucos concellos que pasa na única etapa da provincia de Pontevedra, así que a presentación foi esta tarde e deronos a boa nova de que Salceda será un dos concellos que reciba a Volta. Este anecdótico, seguro que habrá moitas outras boas novas e desexarlle o mellor aos veciños e veciñas e que teñan a seguridade de que este goberno seguirá traballando arreo para obter esa mellora de vida que todos eles se merecen, e estou segura de que falo en nome de toda a corporación, compañeiros e compañeiras, de que alcanzar ese obxectivo é a nosa razón de ser nesta corporación. Rematamos a sesión. Boa noite a todos e a todas. Si non levantas a man, Santi, non son adivina. Que é esa palabra? Veña, adiante. En nombre deste grupo, manifestar o desexo e a esperanza que todos os acedenses teñen postas nos seus anhelos e que vexan cumpridos os mesmos. Que a saúde, ante todo, sexa o primeiro que chegue aos fogares de todos nós, e que logo vexamos cumpridas as expectativas en todos os ámbitos da vida persoal e familiar. Queremos así mesmo tamén trasladar un mensaxe positivo de que estamos convencidos de que tamén habrá momentos positivos no ámbito municipal, tamén algún de dificultade, lóxicamente, como a vida mesma, pero creo que unindo esforzos e boa vontade tendremos boas novas en diferentes ámbitos nos próximos meses no noso concello. Espero, desexo que o goberno sexa máis partícipe cos diferentes grupos
que atenda ás boas intencións e aportacións que facemos con boa vontade e, lóxicamente, que respete a vontade mayoritaria dos adherentes depositadas nas urnas e que non trate por menospreciar aqueles que ostentamos cargos de representación na corporación municipal. Remato como empecé, que teñades boas festas, que o ano 25 sexa sempre mellor co anterior e que teñamos un ano cheo de acontecementos positivos, de celebracións conxuntas comunitarias e tamén familiares amplas, diversas e de moita ledicia e moita saúde. Xurxo, Partido Socialista. Pois, como non, felicitarvos as festas a todos e agardemos que o 2025 sea, por suposto, mellor que o 2024. Grupo Mixto. Bueno, unome aos desexos que tedes manifestado anteriormente os distintos voceiros, a alcaldesa incluída. Como o tempo de Nadal dá para moito, eu quería animar a esta corporación e a toda a nosa veciñanza a asistir mañá venres ás 8:30 no Auditorio Mar de Vigo ao acto que vai celebrar o 117 aniversario da conmemoración da estrea solemne do canto do himno galego na Habana. Decimos case sempre, nos manifestamos un gran amor por este país, por Galicia, un xito de mostrarse o respeto aos seus símbolos, esta é unha boa ocasión para facelo. Fantástico convite. Bon Nadal a todos e a todas. Gracias.